Ola, que tal? Como andades? Benvidos ao programa número 64 de Recuncho Gamer Podcast. Que tal? Somos de Iago Gordillo. Un martes máis estamos xa aquí abrindo as portas do podcasterio aquí no Twitch. E tamén, pois, nos pode estar vendo agora mesmo, pois tamén seguramente no Spotify, YouTube e outras plataformas. Como é YouTube e Spotify, pois igual hai xente que ainda está escoitándonos de día, como di aquí, farún bo día, farún xa se noutros días. Boas noites, teos que tamén por aí. Xa sabedes, os martes gravamos e senón o día seguinte ou 2 días seguintes, pois tedelo tamén nas distintas plataformas, tamén en iVoox e algunha cousiña máis. Xa sabedes tamén @Recuncho Gamer en todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter, sobre todo, Facebook. Aí algo hai, o pasa que eso é un de abertos con servidor pechado, digamos. Pero bueno, tamén hai cousiñas por aí. E hoxe chegado o do programa 64, que mellor que aproveitar para falar da Nintendo 64. Estaría ben, pero xa fixemos nalgún programa para atrás, que non me lembro agora o número, seguramente fose o 42, pero en fin, pois hoxe imos falar de familia. Así que antes, pois imos presentarvos aquí a familia de Recuncho Gamer que está hoxe por aquí. Como está, por exemplo, Lara, que tal, moi boas? Buenas noites. Xa levamos de verdade tantos programas. Seguro, sí, contaches sí. Eu, se a escaleta anterior a 63 non revisei, igual algunha destas saltei algún, pero en fin, malo será. Creo que deben ir. Ti botaches conta, Ángela, que ti lo algún menos, igual para che estaminar. Eu que como cheguei aí con isto xa empezado, pois non che sei que cantarle, vamos, pero non suficientes. Podemos seguir. Vale, bueno, está ben sabelo. Ti cantos ti levas menos xa, ti estás menos. Eu levo menos, sí. Cansado. Sí. Eu cheguei xa co podcast empezado, entón non levo a contar. Bueno, cando digo ti, estou falando de Sara Guardier, porque os que estás vendo vídeos sabes cantar, pero non todo, claro, a xente de audio, quen fala? É un NPC? Non, é Sara. Xente misteriosa. Pois sí, pois hoxe imos falar de familia e anécdotas de familia. Non sei se crees, xa que Lara foi a que ideadora de... Ahora estás asustando, porque claro, foi ideadora de todo esta movida. Non sei se hai algún tipo de normas, regras, simplemente falar de familia de videoxogos e cousas varias. Sí, ¿no? Exacto, como porque sempre falamos de nós do que nos facemos, pero non falamos da xente que nos rodea e como interactúan eles cos videoxogos. Entón, pois sobre todo porque hai moitas formas de velo, esos que as consolas chegaron con nós sendo nenos, chegaron ás casas, pero despois hai xente aquí que pois é pai e nai. Esa ten outra experiencia completamente distinta, entón, pois o mesmo non é. Pois tamén vos animamos a xente que estades agora entrando xa polo Twitch que nos dixedes tamén a vosa anécdota. Hoxe era un pouco máis complicado, había que explayarse un pouco máis, entón, pois iso, hai mensaxes un pouco máis longos, tamén tendo que algún menos, porque máis tal, pero imos intentar, pois iso, ir contando algunha anécdota nosa, que misturada con algunha vosa e demais. Antes, pois tamén, falando de familia, temos que recordar que temos aquí na familia Recuncho Gamer desde fai unhas semanas a xente de Alita Comics, que o grupo familiar de tendas de banda deseñada en Galicia, que tedes tendas físicas en Santiago e en Coruña. Notas que somos videoxogos que falamos de tendas físicas e digitais e demais. Tedelos en Coruña en Rua Orzán 94, en Avenida de Fisterra 99, e en Santiago en Rúa Nova de Abaixo número 2. Aí está a xente de Alita, e tamén tedes en alitacomics.com, por se queredes pedir tamén, se non vos pida de paso. Feito este lembrete vario, tamén vos lembramos que temos patreon.com/recunchogamer, e que por fin xa puxemos o vídeo de febreiro, que era sobre o Metroid de Contravania. Tedes que entrar no YouTube e ver aí quen gañou no nosa análise e tamén cos votos que tuixedes vos. Nada, estará a proposta para o vídeo de abril, e temos pendente aí o de marzo, que é sobre o Super Mario Sunshine, que é o de GameCube, que eu creo que é o máis descoñecido dos tres que propoñamos, que era o 64 e o Galaxy. Pues sí, eu creo que un pouco máis tapado de todos esos. Pois nada, empezaremos a darlle ahora esta semana e a ver a vídeo en breve sobre iso. E polo demais, anunciarvos tamén que se vai todo ben, tocamos algún tipo de madeira aquí. Pois o xoves temos entrevista /partida con The Rapants, que medio kilo de Rapant, viñeron dous, nada, estivamos aí poñendo aparcar avións, porque son estes que decían perdín o avión para Barcelona.
Que isto... Pues Anda. bueno, pues... Anda, efectivamente. Pero Barcelona igual me a facer alguna cousinha tamén por recuncho por aí, pero bueno, xa contaremos en tal. Dito cal, se vos parece, poñemos aquí música de ambiente para empezar a contar historias de videoxogos. E agora es nese momento, non que non toco na música. Aquí está música. Vamos música. Que presencia de 16-bit, pero banda sonora de Chrono Trigger, concretamente o arranque do xogo. Quen se arranca de vos a contarlo? Non está soando música, verdade? Sí. Está. Vale. Xa sei por que non reaccionaba aos meus cambios de volumen. Xa está, nada, vale. Xa. Sí. A técnica está hoxe bárbara. Vale, pois nada, queres animar alguén? Ou senón, no mesmo orde que puxen na escaleta. Se queres comezas ti, Ángela, próximamente. Comezo eu. Vale, Veña. imos alternando un pouco, como decíamos antes de comezar, ¿sí? Sí, como temos varias así. Vou comezar claro. por principio, que bueno, os meus pais foron os que me meteron a min no vicio dos videoxogos, porque tendo eu pois 4 ou 5 anos mercaron a NES, vale? Mercaron a pa eles, claramente, ca excusa de para a nena, para que, bueno, porque isto é unha modernía, e seguro que lle gusta a nena, xogaban eles ata altas horas. Miña nai ainda lembra que pechaba os ollos e vía as fichas do Tetris baixando así. E pasaron os anos e eles deixaron de xogar. Morreu esa NES e deixaron de xogar. Moitos anos despois na miña casa entrou unha Wii e meu pai decidiu probala. Eu nunca vin unha adicción tal. O sea, probou o Mario Kart Wii. Eu saía de noite, isto xa era eu, pois tiña 20 e pico anos. Eu saía de noite e chegábame SMS de meu pai dicindo gañei a copa non sei que, a copa champiñón, conseguín unha nova moto que se chama Zun Zun, rollos así ás 3 da mañán, porque non podía dormir o home, e pasou todo o xogo cos carnés estes dourados, todas as copas, todos os vehículos conseguiu o home, e ata que acabou, despois xogaba online e non podía parar. E o mellor que lle pasou na vida. Sí, é que... Maravilla, Que- Wii, de verdad. Sí, claro, que o Wii, no, imagino que vai haber varias anécdotas hoxe ao redor do tema Wii, porque creo que tamén foi unha das grandes consolas democratizadoras un pouco do Sí, tema Sí, videoxogo. pero bueno, Infantes tamén, porque a Wii era un pouco o rollo Monopoly, tipo que o ben rematabas botándolle o mando a túa familia ou ben acababades super ben. Pero a Wii é dese rollo, non? Que no, aquí non había compartido. Isto como pillar meu pai, xa non te ías robando nunca máis. ou seja, el monopolizaba. Monopolizaba total. Sí. E xogaban con control de movimento ou era... Home, por supuesto. Sí. Estaba aí Pero na había casa, volante. chegabas de sair, non había volante. Non chegamos a invertir. Pero chegabas a casa e estaba o home ali, pois tiña daquelas, pois 50 e pico anos, cas súas gafas, e aí conducindo a tope. Así de gusto. Sí. É que a Wii realmente eu creo que eso, que era o que comentaba Iago, que pusa moita a membros da familia enteiros a xogar, a xogar a xente que igual así de principio non Que lle tiña botaban para ningún... atrás. Sí, non tiña ningún interés en tocar unha consola, entonces sí que estuvo guai. Eu vi moita xente ao meu redor, eso, si pus a xogar miña nai, meu pai, a avoa, meu primo, eso, xente que non tocara os videoxogos, esa idea de xogos party que tiña, pois ao final a verdade que funcionou super ben. Xa que falas de tamén da 3DS, bueno, no, falas do teu pai, pero o teu pai creo que tamén estaba co tema 3DS, non, Lara? Meu pai, sí, bueno, meu pai cando entraron as primeiras consolas na casa sí que probaron un pouco, pero nunca les chamou a atención. Pero entón a miña casa eu comprei a Nintendo DS.
E ocurreuseme coller ese xogo do Brain Training do Dr. Kawashima e foi un exitazo na miña casa. O sea, bueno, os dous meus pais estaban enganchados, pero o meu pai xogaba isto moitísimo. De feito, entrou o Brain Training, entrou o Mass Brain Training, os dous hacían falta na casa. Practicaba todos os días andaba con isto. Entón, claro, ao principio pensaba, bueno, pero que non é realmente un videoxogo, pero que sí que é un videoxogo, o sea, un videoxogo de outra maneira, pero sí que estaba xogando todos os días prácticamente. E además eso, co rollo este que tiña de que che decían según os exercicios que facían e da tua axilidade mental, a idade que tiña o teu cerebro, pois estaba todo aí que tiña que baixalo. Que non había piques. Non había piques. Non había. Isto mellor. Non había, porque miña nai dedicábase máis a outros xogos. Pero despois entraron na miña casa, entrou, non recordo como, vale, pero creo que merqueillo eu de feito, porque estaba así moi enganchado, un profesor Layton. E aí perdímonos, porque todos os profesor Layton, o sea, hubo que mercarlos todos. Regaleille unha Nintendo 3DS. Eu apenas xoguei a esa consola. O sea, a Nintendo 3DS é súa. Cando xa saliron os primeiros saliron para DS normal, os seguintes eran 3DS, pois merqueille polo seu cumpleanos unha Nintendo 3DS para que podera seguir xogando os profesor Layton, porque que estaba enganchadísimo. De feito, creo que o rexogou mínimo 3 veces cada un. E además é moi gracioso porque de repente eu chegaba a casa e dicía, estou atascado nun puzzle, axúdame aquí. Entón, claro, iba a botar unha má, a veces tampouco sabía resolvelos, acabamos mirando a solución en internet, pero estaba super enganchado os profesor Layton. Tenos todos, son del. O sea, un día puseme a mirar os meus xogos da DS e dime conta de que a maioría dos xogos son del. Sí que lle regalei un Super Mario, pero non lle facía tanto chiste, gustabanlle máis os xogos estos de resolver cousas e tal. E a verdade é que os profesor Layton son unha monada de xogos, están super ben, a historia é super linda, os puzzles son chulísimos, son super variados, entón ao final pois está super enganchado. Si, pregunta por aquí Range Hater, tamén os Phoenix Wright. Nunca cheguei a pillarlle un Phoenix Wright, pensei no moitas veces e nunca cheguei a pillarlle, pero creo que lle hubieran encantado tamén, O sea, ti dirías que non iba a ter ningún tipo de ¡Xefio! Vale. Vale. É todo o que sei do esa Torni. Pois, claro, as 3DS non o sea, chamame moito do Brain Training, porque a verdade digo, a ver se me sai negativo xa a idade. Habrá xente que sai negativo, pero eso non é bravo. Non sei se tes algún punto por onde enganchar, Sara, das cousas que tes preparadas de anécdota, así. Pois non, pero podo mencionar que no meu caso os meus pais tamén estiveron enganchados. Están, é unha cousa que se prolongou no tempo. Por exemplo, no caso da miña nai, que foi a que me meteu no mundo dos videoxogos, ela presentoume primeiro con xogos tipo educativos ou das cousas que me interesaban a mí, que nese caso eran os dinosaurios. Por exemplo, o Dinosaur Hunter de Eyewitness, que era como unha especie de marca de enciclopedias, pero que tamén fixo este videoxogo educativo. Bueno, ela encantáballe. A min tamén, por suposto, xogamos xuntas moitísimas veces. Era un xogo do 95, penso, así que imaginade. Este xogo, hei de dicir que xogaba máis eu que ela, pero sí que era un xogo que, como eu era moi nova, pois xogábamos as dúas xuntas. Tamén recordo que xogamos a un xogo de aprender inglés, o que temos unha anécdota que tiñas que falar no micro. A mí, a palabra que había que dicir é tractor, é dicir, tractor. Bueno, pois a min saíame perfecto, con 6 anos, e miña nai non daba pé con bola, e que son palabras extranjeras. A menor puntuación de todas, é unha anécdota que temos sempre que recordamos, como eu mexando de risa no seu colo. Imagina que pequena era, no seu colo xogando videoxogo. Tractor. Non había maneira. Dime.
No, por que a xente se faga unha imaxe do xogo de videoxogos, o sea, de dinosaurios este que comentabas, é un pouco como en carta, Sí. en CD. O sea, é a xogabilidade en carta. Sí, sí. E te vendían que era como en 3D, pero non é moi 3D. Bueno, sí, pero non como ti imaginas. Non hai tanto movimento en 3D, é bastante... 3D 290, como Myst, como o Parque Xurásico do Mega CD, tal. Totalmente, pero é tan completo, tan chulo. Teño moitas ganas de saber como poder xogar este xogo, pero nun ordenador de hoxe en día. En fin. Haberá que facer research. Instalándolle un Windows 95 primeiro. Haberá que facer tiki-tiki Tiki-tiki. e tratar de reproducirlo, claro. Pero bueno, para volvendo ao tiki-tiki tema que de logo Milai, hai que ver aí, sí. Como vos dixen, ela seguiu xogando videoxogos toda ata a día de hoxe. Cando me ercou a miña primeira consola, que foi a Game Boy Advance, tamén me ercou con ela o meu primeiro xogo, que foi o Pokémon Azul. E como eu quedei enganchadísima, ela tamén estivo metendo os buciños a ver que é isto. Eu recordo tamén ver a miña nai xogar o Pokémon Azul. Logo, ao longo da súa vida, tamén xogou xogos tipo xogos de puzzles, como Zuma, tamén xogou ao Parchís Online, pero isto, cando era nova. Logo, na actualidade, xoga o Burnout Paradise para Xbox. Gustalle moitísimo o Far Cry, tamén para Xbox. Está enganchadísima, encántalle. Xogou a varios, non sei cal é o último que ten. Aquí temos o Burnout Paradise, maravilloso xogo, estou eu a tope con ela. Cantos anos ten a tua nai, Nova? Miña nai ten, se eu teño 29. Foi o meu cumple onte! Pois ela ten... Parabéns. Se avisase antes. É que como non temos Facebook, pois non nos enteramos da cousa. Ela ten 59. Entón, bueno, iso, está co Burnout que lle mete derribos a calquera e con Far Cry que lle mete derribos a calquera. Pero tu nai é gamer hardcore xa, Sí, estou flipando. Sí, claro, eu tamén. Así soín, é que non pode ser de outra maneira. Pois, se vos parece, vamos ler algunhas xadas que nos deixan por Instagram tamén, porque hoxe temos unha nota de audio e logo temos un par de cosas que son un pouco máis extendidas. Dinos por aquí, o ESED, bueno, ten o 03 S3D, bueno, o ESED, vamos deixar aí, e dinos que dentro dos 4 anos vía xogar o meu tío o SimCity e a miña nai a los Sims. O sea, temos aquí a simulación, tiña o modo simulación, e dicía que só había un PC na casa, daquela cando estaba só cos meus avós aproveitaba e xogaba escondidas. Isto nos 4 anos, está dicindo. E di que miña nai pilloume cando lle preguntei que é o Ñiqui Ñiqui, que non é un tiquito que dicía... Oh, non! Que isto nos Sims non lembro. O sea, había Ñiqui Ñiqui como texto escrito Ñiqui Ñiqui. Sí, facer ñiqui, sí. Era unha acción diferente a facer un bebé. Sí. Vale. Eran dúas accións diferentes. Es que non lembro. Eu non sei se xoguei en inglés, entón non me acordo como era. E di que a día de hoxe cumpro 27 anos e pode dicir que vin nacer a saga de los Sims e que por sorte, desgraza, é unha das poucas cousas boas que me trouxe a miña nai, porque lle maltrataba, e foi mostrarme un mundo onde refuxarme e darlle a creatividade. Di que sigo xogando moi a miúdo a los Sims de todas as xeracións e xogo o SimCity que hai para Android, que iso tamén é bo buraco de tempo. E tamén podo dicir que meu... Sí. E tamén podo dicir que o meu pai xoga moito o Pro Evolution Soccer e na vida deixoume gañar, o sea que non lle deixou gañar nunca. Se gañaba era polo meu esforzo. Pero que lle ensinaba e logo eu máis tarde enseñei a xogar ca miña Wii. Sería un pouco a historia que nos deixa aquí o ese. Así que gracias tamén por compartir, que aparte hoxe foi un pouco, claro, como tiña que mandar mensaxe por privado, pois hai un pouco de resposta e tal, e íbamos falando un pouquillo tamén de demais. Pois gracias por compartir. Lembramos tamén polo Twitch que nos podes ir comentando, como nos di por aquí tamén Tas Rex, que di que eu nunca xogara ao Minecraft, pedinlle a miña filla con 8 anos que me aprendese a xogalo.
fíxome un pouco tolo para a súa desesperación e manter a fenda xeracional para a súa desesperación. Colguei vídeo no YouTube para parecer un pai moi moderno. Efectivamente, Ángela, o único seu propósito de aparecer en Recuncho Gamer é só que a ollos de hemeroteca parecer unha nai moderna. Sí. Efectivamente. Que digo, bueno, a nai de Rubén sabe xogar videoxogos, polo menos. Moi ben. Pois mira, Naide Rubén, contame outra das que teñas por aí guardadas Pois mira, anécdotas. a min contestou, unha das persoas que me contestou por redes sociais foi miña irmán. Que lembra, non sei se vos facíades isto, antes nos xogábamos, pero poñemos outra música ás veces. Así en plan loquísimo. Decidíamos poñer CDs en a época na que tiñamos a PlayStation 1 e xogábamos o Crash Bandicoot. Miña irmán estaba a tope con Cristina Aguilera, vale? Este é o crossover máis tolo que ides ver hoxe. Cristina Aguilera sacara un disco en castellano. Sí. Eu non sei se podemos poñer esta fantasía, porque van dicho o vídeo por un lado e a canción polo outro. Non sei se podes facer a mistura para ver a disonancia ludonarrativa. Estamos traballando niso. Vais a poder facer, pero de momento vamos a ir casi máis do xogo e nada entra a música de Cristina. Daquela miña irmán ve a Crash Bandicoot e escoita esa bonita tonada que che mandei, que é Falsas Esperanzas de Cristina Aguilera, que segundo single dese álbum. Segundo single. No me ves, falsas esperanzas. Correcto. Joder. Un temazo. E miña irmán non pode ver estes polígonos sen lembrar esa canción. Aí está. Ten algún sentido isto? Canción da fase 1, aí estamos. Claro, hai o test, de que vai perfecto. Pois sí. Pois sí. No me ves, más matas que me va a matar. Oye, oye. Isto lembrame a un trend que hai en redes sociais que é cancións de Luis Miguel que poderían ser a banda sonora de Mario Kart. Sí, ese é un tema. Ese é un tema, sí. E lembrome a isto. Sí, non vamos deixar moita música a Cristina, porque igual a Cristina di, vamos, botou prender moitos cartos porque son música de Recuncho Gamer de Recuncho Gamer vai deixar a xente comprar un disco. Se lembrará del. No, como que non, memoria desbloqueada, que para mí era a mellor canción dese disco. E demais. É que hoxe estive falando con que fui na casa de miña irmán e escuidamos todo o disco porque, bueno, é unha maravilla. No, que acabas de desbloquearme aquí unha memoria que non vou estender moito, pero eu tamén teño unha época de como cadraban xogos que che regalaban en Reis con tamén CDs de música que che regalaban en Reis. Que pasaba? Que eu teño xogos dese, ou seja, eu o Shenmue e o Jet Set Radio teño música de Him e dun grupo australiano que se chamaba Sedena. E mira que o Jet Set Radio ten banda sonoraza, pero é que tamén de elefantes. De elefantes cando sacaron o disco este de azul e tal. O sea, é unha fusión que eu teño a biblioteca de Dreamcast ten música completamente distinta que viña con xogo. Correcto. Pero en fin, isto dá para outro día tamén, pero bueno. Pasamos, Lara, xa non sei se tes alguna máis por aí de contar. Bueno, pues sí, pues. O da Antártica dentro, isto sí. Sóname que algo xa se comentar un poquinho. Isto só comentar así, cando fixemos o danés, que había un xogo danés que era con un pingüín que ibas avanzando aí polo Ártico, que tiñas que chegar a unha estación antes de que rematara o tempo. E este é un xogo que miña nai colleu enganchadísima, o primeiro videoxogo que ela xogou, que estaba super enganchada. De feito, xogaba moitísimo. Outras cousas non quería, nin porque non, que son moi difícil, non sei que. Non sei por que este lle caiu en gracia. E aí andou, pues, co pingüín da día de hoxe, aí está. E non se acorda deste xogo. Que un clásico en Runner de toda a vida. Totalmente, o sea, era unha chulada, e pasaba super ben, a verdade é que fora un momento moi guai, por eso eu teño moito cariño a este xogo. E despois, pois eso, cando chegou a desa casa, pois tamén enganchou os Brain Training, pero neste caso miña nai naquel momento estaba, creo que cadrou ca época que se estaba sacando o acceso á universidade e tiña que aprender inglés, porque hai que facer tamén a proba de inglés. Entón, miña nai meteuse cos xogos da DS, co Practice English e cos moi experto en inglés, que por aquí os teño tamén. E miña nai andaba con estes.
E aí se dedicou tamén as súas horas, se metiu o seu esforzo. Tiña que haber un intercambio entre a túa nai e a miña, porque a miña, entre non poder pronunciar inglés e logo a túa practicando inglés coa DS, tiña que haber aí un crossover. Pois sí, pois a verdade é que tiña exercicios moi guais, entre estos que tiñas que falar ao micro tamén, e bueno, a verdade é que había un pouco de todo. Sí, E despois, si, Didi. Non, digo, o uso de micro normal. É que Sí. hai un xogo de Dreamcast que era para falar con un peixe. What? Capítulo 50 Dreamcast, que é irreproducible. É todo iso. Bueno, pois hoxe en día miña nai eso nunca foi moito de videoxogos, pero é unha experta no Duolingo. É unha cousa, claro, o Duolingo tamén está moi gamificado. Un día estuvo-me descubrindo cousas. Eu uso Duolingo, estuve descubrindo cousas que eu non sabía. En plan de, sí, porque se faz as leccións a primeira hora da mañán tes experiencia extra porque son, claro, é cedo pola mañá. Despois tes outras que son pola noite e non sei que. Eu en plan de, eu non tiña nin idea de todas estas cousas. E despois tampouco sabía no momento en que implantaron o sistema este de corazóns e que se fallas quitanchos, pois son vidas, se quedas sin vidas, non podes seguir facendo tal, eu non me enterara que había un sitio no que podías facer leccións para recuperar corazóns. E dímela, sí, claro, pero podes facer estes exercicios que son máis sencillos, además si recordas cousas máis básicas e tal, que a veces se te olvida, e eu plan, que está pasando aquí? O sea, cando pasou isto? Cando se volveu miña nai unha experta no Duolingo? Entón fixome moitísima gracia porque ao final sí que está, ela sigue co inglés, sigue practicando inglés, pero é que ao mesmo tempo é un xogo, entón está super enganchada, se sabe, pues, todo do xogo, eso, como sacar mellor experiencia, como sacar cousas tal, é unha cousa que me deixou aí un pouco tola, e dixen, dalle máis, o sea, ten máis usuco do que lle dou eu, que tal, e aí sigue, pois. Entón fíxome gracia porque dime conta de que eso, miña nai sigue xogando, pero eso, outro tipo de xogos de lógica de aprendizaxe que son os que lle gustan a ela. Entón, Bueno, Que guai. Que pasada. pois imos seguir estes eran de DS, non os de aprende inglés, experto en inglés e tal. Pois imos seguir en DS, que creo que para onde nos vai levar Sara para ver aí o Nintendogs. Nintendogs. Sí, señor. Pois Con quen está relacionado? Que riquillo. Tamén un dos primeiros xogos, ou o primeiro xogo que me regalaron para Nintendo DS é tamén o meu pai deulle unha probiña. Ai, que riquiño. Ademais, de feito, esta raza de can é a primeira que eu tiven, o meu chihuahua Pepe. Era o mellor en todo, en fin. Pois sí, o meu pai, aí onde vedes, é un señor enorme de case 2 metros, pero pasaba a veces as tardes coidando o meu husky, e mandando os concursos, e bañando. Era unha imaxe bastante tenra de ver. Non lle durou moito a racha de xogar ao Nintendogs, pero sí que é verdade que me gañou uns diñeiriños, gañoume uns puntos para poder mercar as croquetillas. A verdade é que el xogaba este xogo por probalo, porque el, o que realmente lle gustan son os xogos tipo máis ben de deportes. Por exemplo, bueno, temos por medio Pensei que era un chiste. o tema da ludoteca, que el xogaba ao parchís en liña. El xunto coa miña mai, mirade, é literalmente o parchís en liña, o sea, máis, pero non sabedes as horas que lle dedicaban os dous a xogar. E máis, eles dous xogaban, el nun ordenador e miña nai noutro, facendo equipo contra todos os demais. Come a ese, non sei que, comes, non sei que. E además se picaban. Bueno, que foi unha cousa na pandemia, o parchís online. Ludoteca.com foi tamén cousa de... Creo que en 2005-2006, por aí, acompañando as miñas estancias na cafetería da universidade, creo que tamén. E un tute nesta páxina creo que botei. Pero
Isto, hai cando? Canto tempo? Pero igual 15, ou máis. En 2008 xa non iba as Vale. Entón, No, pero sí. cuádrame. Sí, no, xa se ve polo gráfico que non. Mais alá de que, por exemplo, hai o xogo este de Switch que engancha moito con isto, que o de 51 xogos en un, que ten cosas como un parchís con reglas raras. Non se chaman parchís, é outra cousa, pero é un parchís con reglas raras que estive xogando outro día, foi aburridísimo, porque non podías nin comer contar 20 e cosas. Non o entendimos moi ben. Pero basicamente era coller o Joy-Con, facer así e veña, a vivir a vida. Vale, pero dicirme, deportes, non era parchís. Cos deportes logo. Bueno, deportes é guerra, xogos de guerra, xogos de pium-pium, ver como lle entra a bala o inimigo polo cráneo e como lle sai pola nuca, sí. Este tipo de xogos, como Call of Duty. El era o tipo xogador de Call of Duty, tamén tiña o Sniper Elite, e non sei se algún máis, pero todos eran con esta temática de guerras, tiros, granadas, bombas, pium-pium, sigilo, barricadas, estas cousas que non son eu moi fan, pero bueno, algún día me animarei a xogar. Está cambiado Londres, Con deporte, vos parece. Son os dous xogos que mencionarei son de PlayStation 3, pero tamén penso que xogo na Xbox. O primeiro é o Virtual Tennis 3, para Play 3, sí. Que é bastante, bueno, moi self-explanatory, non? Está claro do que é un xogo de tenis. Meu pai é fanático do tenis, pois velei o tedes, o Federer contra o Nadal. Non sei de quen era meu pai, de Nadal, penso que era de Nadal. Nada, en fin. de Basta, decembro non o digas. No, vale. Non me digas. Pantallón aquí. A ver, Oportunidade desperdiciada. Sí, claro, este creo que o primeiro Virtua Tennis que saiu fora de consolas de Sega, porque tamén estaba nesta época que Sega empezaba a sacar xogos para outras consolas, e eu creo que o primeiro que sai exclusivo fora de consolas de Sega, porque un ou dous estiveran en Dreamcast. Moi sinxelos de xogar e bastante curriños, porque hai algúns agora o top spin e demais que para cargar a raqueta e logo darlle e apuntar e pero con isto xa aprendí a xogar al Elden Ring antes. Non nos imos meter. E logo tamén... temos... sí. Sí, non, digo eso, seguindo no céspede tamén vai a máis deportes con erva. Tiger Woods PGA Tour 2009 para PlayStation 3. Tamén é moi sinxelo de explicar, é un xogo de golf. Sen máis. Non sei se é o xogo máis trepidante que podes xogar, comparado sobre todo co Burnout Paradise, o que estaba xogando a miña nai na habitación do lado. Pero bueno, era o que lle gustaba ao meu pai é máis de deportes. Era tamén de motos, que non o mencionei, tamén xogaba xogos de motos, algún de coches tamén, non era o Gran Turismo, era outro, Forza, os motosport, imagino, se son así de fai esa época. Pero bueno, moi deste rollo. Non é por metelo en caixóns, pero é bastante xogo de pai, non? Xogar o tenis, xogar o golf, xogar as motos, mellor o Nintendo, non? Mas, sí, máis activo que ver o golf, ver o tenis. É verdad, aí xa non podo dicir nada. E bueno, é dicir que a miña nai e o meu pai seguen a día de hoxe xogar estes xogos, xogan o Far Cry, quedaron un pouco atrasados, teñen que actualizarse, pero a día de hoxe seguen dándolle, Bueno, tamén tías de clásicos, que o último que xoguei foi o Super Metroid, quero dicir que isto vai por racha. Os pais de Sara son xogadores hardcore, sin ninguna dúbida. Se algún día non pode vir ti, se queres mandalos pa aquí. Seguimos con algún comentario que nos deixastedes por Instagram, neste caso Sermenfer, que dinos que no Just Dance, o da Switch, a miña nai frústrase porque eu, persoa con lateralidade cruzada, e meu pai, con movimentos completamente anárquicos e arrítmicos, facemos máis puntos que a ela. Por eso fan máis puntos que ela.
Que iso si, o do Just Dance, claro que, bueno, en Switch tes o Joy-Con, pero que nas outras plataformas, se non tes o da cámara que che piden e máis, podes co móvil tamén, pero creo que ten un registro de movimentos a cal medida. Quer dicir, isto é como se, por exemplo, eu que sei, botas unha partida contra quen que baile ben, que sei, un cantante de orquesta Panorama, por decir un suposto, e sacaste máis puntos. Isto, deixo esta información por aquí, e se vedes algo semellante no futuro en Recuncho Gamer, xa veremos en breves semanas. E tamén nos apunta Tasa Rex, seguindo con historias, dixo que lle regalou a Nintendo Switch co Zelda Breath of the Wild a súa muller no seu cumpre porque é moi fan dos Zeldas. Unha amiga dela botoume unha bronca porque pensou que lle regalaba a ela para xogar eu. Isto e tal. Nada máis lonxe, eu son PC gamer. Nunca tive consola propia. Imposible que yo hiciera algo eso si yo dormí muchas horas. No sé por qué fago esa referencia. En fin, sácame aquí, Ángela. No me va a sacar. Eu agora iba a pasar a contar, xa que estamos con familias, coa miña, como cambiou a miña maneira de xogar dende que fun nai, non? O que querería agora sería seguir co que estaba cando estaba embarazada, que estaba xogando Elden Ring, e acaban de sacar o DLC. Eu querería ter tempo para primeiro ter rematado Elden Ring e segundo xogar ese DLC, pero tes tempo ainda, que creo que hasta xuño non sai. Non sai. Vale, bueno, igual, non teño tempo, creo, O tema é que despois, claro, Funai, hai un tempo non que non tes tempo para nada, non vou entrar en detalles escabrosos para nada na túa vida, e despois, como estás coa lactancia, tes que escoller xogos que poidas xogar cunha man, vale? Este é a túa optar porque ca outra estás agarrando o neno, estás así todo o día, día e noite. Daquela, que faz? Pois mira todo o día para o neno. A ver, o neno é bonito, pero tamén vou facer outra cousa. Entón, aí empecé a ter unha granxa e teño un emporio montado que nin Dios nos Stardew, vale? Porque é o xogo definitivo, é que non precisas nada máis na túa vida que xogar o Stardew Valley, porque todos os xogos, non? Tes a túa granxa, non sei se os xogastes. Non. Non, pero ten toda a pinta de que é o típico xogo que me encantaría, me engancharía moitísimo. É moi bonito, tes como varios modos de xogo, porque tes eso, a granxa, típico xogo de granxas de vas mercar as sementes, plantas, tal, que despois tes unha parte de minería, que baixas a IoTs, baixas á mina, é como unha especie de... non sei se pode dicir que como un roguelike, non sei, ti vas decidindo canto baixas, que pasa? Que ti tes un nivel de enerxía limitado e tes que ir medindo, porque se quedas dormido na mina, perdes cartos, porque hai alguén que che ten que ir rescatar, como que che sancionan. Tes xogo de pesca, tes despois misións entre os habitantes, un lote de cousas, non? E ademais o xogo vai por estacións, sabes? No inverno, obviamente, non podes plantar prácticamente nada. Daquela tes que ter un pouquinho de estrategia de, bueno, pois estas estacións as que podo plantar, pois vou guardar para cando non teña, bueno, unha serie de cousas. Hai eventos especiais como este concurso de pesca no xeo que vedes, hai mercados de primavera, a Pascua, hai un lote de cousas divertidísimas. Os recomendo para cando só teñades unha man. Isto é fundamental. Non sei se queres pechar con unha cousiña máis, Ángela. Sí, e agora que xa o neno pois ten un pouquiño máis de autonomía, bueno, dende que aprendiu a decir mamá, outra vez mal, pero un lapso de tempo no que fun lixeiramente independiente, podo disfrutar de xogos que me entreteñan. Daquela estou con este Prince of Persia de Lost Crown, que este sí que vos lo recomendo moitísimo, é un Metroidvania, isto 2.5D, está moi ben feito, é un xogo moi divertido, a historia dá absolutamente igual, non sei o que pasa, é un home que ven unha injustiza, ten que pelear contra os monstros, Non sempre, vamos. Sí, non inventa nada, tampouco fai falta, porque está tan ben feito, o combate dá un gusto, ten parries, faz uns combos que te cagas,
tes unha serie de amuletos moi ao estilo de Hollow Knight, nos que podes combinar distintos amuletos para conseguir distintos poderes, vas adquirindo habilidades a medida que avanzas no xogo. Bueno, o que ven sendo un Metroidvania, pero que o fai todo moi ben. Parece moi injusto que parece ser que non tivo moi boas ventas. É un xogo que, co que hai últimamente, pareceme que tería que ter máis éxito, non sei. Pareceme que está moi chulo. Claro, non sei, saíra que foi un comezo de ano raro este ano, porque creo que hai como unha especie de sequía a partir do que queda de ano, que non é como no 2022, incluso no pasado, que había como moitos xogos aí pendentes. Este ano saiu este que como é así máis pequeniño, en ese Ubisoft, pois non sei como xendo non se lanzou igual tanto a este, pero bueno, sí que escoite falar en todos sitios. Pero comezo ano foi un pouco Yakuza tamén, que fixo ruido aí as 2 primeiras semanas, pero logo baixou un poquinho. Estuvo o Rebirth, pero tamén o Rebirth, pois ao final ten... É que é complicado, se non ves do xogar ao final, é complicado por moito que lle vendas, entrar nese. E agora nada, ahora andan co do Stellar Blade, que isto xa é outro tema por outro día, porque entre das físicas que do corpo e demais, e logo que estou lendo críticas dicindo que non se sabe se é un hack and slash ou un Souls like, e digo que non son incompatibles, pero bueno, en fin, isto é outro tema meu por outro día. Que non pode ser un musical e pode ser un drama a vez. En fin, saíamos deste drama. Bueno, vou aproveitar a meter aquí xa por alusións un comentario que acaban de deixar por aquí polo chat, que nos dite Oski, que prácticamente eu iniciei nos mundos do videoxogos gracias a Sara Cordial, que aquí está, que ela lle ensinou xogos como Pokémon ou Mario. E desde entón xogaban en multixogo rocar na DS a Pokémon, Zelda, Mario, Metroid, e mantendo unha rivalidade que incluso perdura hoxe. Por suposto. Así é. O meu primo sí, se vos parece, paso a comentar a sección que teño guardada para él. Pois igual fixen un spoiler mal. Parece vos? Sí, claro. Vamos. Vale, pois fago rapidiño. Eu son filla única, non teño irmáns, non teño compis na familia cos que xogar realmente a videoxogos, xente da miña idade ou máis ou menos, ata que naceu o meu primo, entón fuñe metindo aí o gusanillo dos videoxogos. E así foi. Entón, el pasou a ter Game Boy Advance, pasou a ter Nintendo DS, e gracias a iso xogamos moitísimos xogos, como do descarga DS, que era o que te permitía, na maioría dos casos, pois, xogar a un mesmo xogo varias persoas, aínda que non tiveras 2 cartuchos. Entón, xogamos juntos a Pokémon, el tiña o platino, eu tiña o diamante, el escollera, recordo que eu escollera un Pokémon inicial diferente ao meu, tiña moitos Pokémon que eu non tiña na miña edición, intercambiábamos moitísimo. Eu teño, grazas a el, teño a Pokédex completa no Pokémon Diamante, pero completa eran, non sei se 600 Pokémon daquela, que xa era bastante. Este xogo eu botelle máis de 1000 horas. Xogamos ao Pokémon Diamante, tamén xogamos o GTA San Andreas na miña PlayStation 2, que sí, era bastante limitado, a verdade, pero botaba las risas porque cos trucos, coas chorradas que facías, poñías o coche a voar, que non sei quen saía do coche, que se mataba, que tiñas que volver, porque claro, este xogo, penso que o San Andreas, para conectarte con alguén con 2 mandos e unha súa play, tiñas que ir a uns puntos específicos, non valía conectarse dende un menú. Sí. Tiñas que ir a puntos específicos no mapa que che permitían, pois, xa desbloquear o xogo inteiro en 2 xogadores. Tiñamos tamén, el tiña o Legend of Zelda Spirit Tracks, que tiña unha destas versións de multixogador con descarga DS, que era como unha versión así, uns minixogos, non? Era tamén modificarse, derroubarse xemas e trianguliños destes e botarlle unha bomba non sei que, ou tiralo á lava ou non sei canto. Eran destes xogos de pique. Tamén co Zelda tiñamos o Phantom of Hourglass. Ahora mesmo non recordo de que
de que iba o Moi multixogador. batalla. Tamén era do rollo, non? De picarse, de coller o inimigo e lanzalo por un precipicio, cousas así. Velei o test. Tiñas que tirar os inimigos que chegan coa espada a partir da crisma. E claro, non te podían pillar, entón tiñas que delatar o inimigo. Logo tiñamos tamén, o New Super Mario Bros. Para Nintendo DS. Este tiña uns mapas xa específicos para xogar con varios xogadores. Bueno, varios non, eran só 2. Entón era perfecto para ele e para min. Aquí tiñas que gañar o máximo número de estrelas e tamén podías picar o inimigo o mogollón, botarlle bolas de lume, tiralo por los precipicios, saltarlle en riba, un mogollón de cousas. Este é o xogo que realmente propiciou a nosa rivalidade porque é unha pasada, é unha pasada. Mira como lle bota a bola de lume. En fin. Ese xogo eu penso que é un xogo no que estamos bastante igualados porque temos o mesmo número, máis ou menos, de victorias e derrotas, entón é como que aínda está aí a rivalidade presente. Pero bueno, moitísimos máis como... Espera, que teño que miralo. Teño aquí a chuleta. Jogamos juntos Animal Crossing Wild World, Animal Crossing New Leaf, que era o seguinte, Metroid Prime Hunter, The Legend of Zelda Four Swords, que os dous temos a especial inicial do 25 aniversario, o Mario Bros, o meu xogo favoritísimo do mundo mundial, Kirby e o laberinto dos espellos, que tiña unha versión de minixogos rapidiños para xogar con máis xente, Mario Party DS, que incluía tamén o Mario Party os tabuleiros, e penso que uns minixogos, Super Mario 64 DS, e xa está. Non sei se me deixo algún, por favor, que o comente Teoski, se sigue aquí no directo, porque a verdade que estiven devanando meus sesos, non me acordo de máis, pero hai máis. Ben voluntad. Querías poñer un pouco de debate de resto de familia, oposición... Sí, quería comentar que non toda a miña familia é tan gamer como estou aquí comentando. Había xente que era como que estaban non tan a favor dos videoxogos. Xa non é que non xogaran, senón que vían o enganchados que estábamos nós. E lles colleu como tirria. Non era como, sempre coa consola, sempre coa máquina, deixa a máquina. He de dicir que eu tampouco colaboraba moito no tema. Eu está realmente enganchada. Bueno, que lle queres, que é moi divertido. Pero sí que é verdade que non toda a familia estaba de acordo. Eu recordo coller a consola e ás veces non xogar diante de determinadas persoas da miña familia porque sei que ian facer algún comentario, cousas así. Entón, non sei se isto é unha experiencia compartida ou eu son eu que teño unha familia como tamén moi polarizada. Sí, no miña, o sea, tamén pasaba. Supoño que tamén a xente que non estaba acostumbrada ás consolas, xente máis maior, lles costaba un pouco vernos tanto tempo enganchados aos chismes esos, sí. No meu caso, penso que non, porque creo que non había aínda esa conciencia de os videoxogos son malos ou non sei, non fun eu consciente de tampouco, claro, eu xoguei cando era moi nena e despois fixen como un parón, non? Despois, claro, o meu pai monopolizaba a consola e xa non podía xogar eu, pero non sei, nunca cheguei a ter así como un enganche super heavy ou non lembro que eu xogara moito pola semana tampouco, era como unha cousa máis casual e non chegou a ser un problema. Si que vexo agora que son nai que hai como moito movemento de ser conscientes do perigo das pantallas en nenos pequenos e tal, non sei moi ben como vou xestionar isto cando meu neno teña a idade, porque ainda non ten nin 2 anos. Así que non sei, cando sexa a idade na que me pida unha consola, eu penso que lla darei, pero sí que terei que plantearme estas cousas que nin pensar. Sí, que eu eso tamén recomendo, creo que está ainda subido en YouTube, Vale Vermella, que está con Galo Martínez do Museo Videoxogo,
que eles, a xente do museo do videoxogo traballan con AMPAs da zona de Cangas e tal, con este tipo de cousas de, pois eso, acompañalos no uso de e aproveitar, pois igual que podes aproveitar. Isto tamén non lo comentaba, creo, Medio Alevo, no que fixemos, o programa que fixemos con el de que está co seu fillo, que creo que ela tiña 8 anos tal, pois está co Forza Horizon, pois dicir, pois mira, isto é México, que está en tal sitio, tal. O sea, aproveitar as cousas que te están enseñando en videoxogo para tamén incluílo. Pero bueno, tamén hai que ter o teu tempo disponible para botar pasar ese tempo con eles. Claro, eu da pregunta que deixaba Sara, que tamén no chat estamos pendentes por se respondedes sobre o tema. Claro, na miña casa creo que tamén foi unha cousa, non teño a certeza, porque non houve conversación, pero bueno, na miña fillo único, a consola chegou, creo que non por iniciativa miña, non lembro ter unha perrencha con que era unha Mega Drive, pero chegou unha Mega Drive aí cando tiña 5 e medio. Entón, bueno, pues non sei, era casi un punto de encontro. O sea, había como 2-3 casas por aí por Carral que eran as salas de xogos. Ao final, como era o único que tiña Sega, creo, daquelas, pois a miña era das de Sega, tiña 3 carros mando, entón era máis fácil poñernos a xogar varios, pero era, pois, reunión de amizades aí un poquinho os fins de semana para darle consola. A modo anécdota, claro, isto a primeira vez que chegou a consola, meu primo, que sacaba uns anos, el xa tiña un Spectrum que eu lembro de ver aí o 1942 de Capcom, que é o primeiro xogo que lembro de ver. Igual por aí sí que pode que o da Mega Drive estivese resultando alguna pista. En fin, que eu, o primeiro xogo, o Sonic, non se podía saber. E que pasou? Que a pasar a primeira fase, o sea, o Sonic ten como 3 actos. O primeiro mundo ten 3 actos. Entón, eu non daba pasar o primeiro acto, meu primo pasara a chegar ato final, a todo boss. Que pasaba? Que logo botamos como un mes para matar ao primeiro boss do Sonic. Eu, claro, non sabía que había que darlle, non sabía que había que golpealo. Entón, eu, nunha destas de intentar sobrevivir, pois se tes límite de 10 minutos para que se acabe o tempo e che quiten o boneco, pois igual botei 8 minutos. Eu, que claro, por despista alguna vez había algún golpe. Pois nunha destas creo que xa levaba 8 golpes e xa tal. Entón lembro, chamada a miña nai, a meu primo que igual vivía a 100 metros, plan, matou a Sonic, matou a Robotnik, matou a Robotnik. Non sei que tal. Isto, miña nai celebrando a violencia, pois parece unha cousa moi tal, pero bueno, sí, pois é así un pouco das memorias que teño de familias con este tipo de cousas. Teñan por aquí pendente, non sei se tedes algunha máis rescatada de que vos deixar mensaxes, Ángela, Sara. Eu tiña unha de Diana Sieira, sí. Gran actriz, mellor persoa, que momentiño. Sí, é que, bueno, son unha señora maior, xa sabes. Xogaba cas miñas primas, nunca pasei da primeira pantalla do Super Mario e aí desistí. Pois unha historia con final infeliz. Vale, hai que dar outra oportunidade. Exacto. Claro, Super Mario NES, o Super Mario, que o Super Mario da NES non é un xogo doado. Que isto é unha cousa que estive embarallando cando fixemos as entrevistas das que facemos no Recuncho con Pipapín, Grande Amor e demais. Pensamos o Super Mario para poñelo para pasar, pero, ostra, é que pasala tela, a primeira fase, porque castiga moito, logo a casa aprendendo, pero pois o Sonic era un poquinho faceliño porque podías levar golpes e ir pasando, trampeando, pero en fin. Teníamos por aquí un audio, non sei se queres comentar unha anécdota máis tamén no chat. Espera que nos di por aquí teos que o Pokémon XY, creo que sumando os xogos que o curman de Sara comentando. É verdade. Pokémon XY, Kirby Roedores Ataque, Aitoy 2, sí, Little Big Planet, estamos falando xa época Play 2, Play 3, Sonic Rush Adventures, tamén o Rush, vale, temos que falar para o tiro verde, Mario Kart CS7, Super Smash Bros, entendo, algúns máis que non que non lembra. E estou aquí e vou intentar rescatar aquí un audio, a ver se entra a volume razoable. Espera un momento que teño que quitar a música Chrono Cross, que nos deixa aquí unha persoa, se non entendedes traduce, que é unha persoa da Coruña, entón fala distinto. Vai, espérate que uepa, aquí está. Vaya, ve que ve audio. Pues mi anécdota es que mi primo y mi hermano estaban jugando al Crash Bandicoot y no se lo daban pasado. Y me decían, venga, si te lo pasas, te damos 100 pesetas cada uno. Una movida así. Y claro, obviamente ya hace unos años. Y
porque decían, este no se lo pasa ni de broma. Me pasé la fase y luego no me dieron el dinero, los muy cabrones. Y siempre se lo recuerdo, y aún hace poco, mi hermano me volvió a decir, si te pasas esta cosa del Binding of Isaac, te doy 10 euros. Y en este caso cumplió. Pois aí nos deixaba Día César. Crash Bandicoot, paga tus deudas. Que claro, eu eso, xa máis te reo amizades. A min sí que me teñen pedido pasar algunha cousa en algún momento, pero porque creo que tiña o xogo, non por nada tal, pero bueno. E non teño máis. Claro, eu logo así de cousas fora de contexto, eu teño a memoria, pero non me acordo moi ben. Creo que un día non pude ir a clase porque igual estaba un pouco pachucho, non me acordo que tal, e quedara a miña avó pendente de min. E non sei en que miña avó, que daquela tería 80 e pouquiño xa, e creo que non sei, teño en memoria, só lembro que iso pasou, non teño máis os detalles do todo o contexto, de que estuvimos xogando Street for Rage 2 e a cooperativo, e sei que pasamos a primeira fase, pareceme buah, que estamos batendo, partendo a pana, que era unha tolemia. Entón, era un A ver, se momento... cada que tiñas era fiebre, todo isto foi un... a boa gamer matou. Non, pasou, non lembro agora o peso de cada quen nesa partida, pero en fin, sí que lembro iso. Eu agora sí que cando agora son un pouco asesor, cando hai que regalar videoxogos a xente que xa hai máis pequena na familia, pois estou así un pouco de preguntar que lle pillamos tal, porque aí tamén houve un pouco de debate, seguindo un pouco de Ángela, de cando se lle pilla Switch e demais. Bueno, Switch porque a día de hoxe creo que a máis a cañón para ter un abano de xogos un pouco máis amplio, igual de categorías e idades e tal. Sí. Claro, eu estou intentando non recomendar moito de Sonic, pero que os de Mario xa os pillou todos, entón que Os Kirby, eu penso que os Kirby son guais para pequenas, porque son sinxelos, son amables e son bonitos. Sí, en Switch, claro, saiu ahora o remake do da Wii e o de 3D. Claro, eu aí sí que miro moito o tema de que non sexa moi en 3D, porque vexo que co Odyssey sí que me está, pásame isto, pero que graza teño se me poño a saltar a compás 100 veces, ¿no? Pero proba ti, claro. Que un pouco tamén, isto creo que comentaba Eric Raparrasquilo de o que os videoxogos que tengo de aprender a frustrarse, intentar ter ese elemento que eu creo que de pequeno, a min iso tío me facer bastante mella, porque ahora estou con algúns xogos que digo, como pasaba isto de pequeno? O sea, hai un xogo de matamarcianos que foi o segundo que tive, digo, intentei facer, pois estaba facendo un día un xogo tal, digo, pero como pasei eu isto cando era pequeno, sen save states, sí. Buah. Sí, entre iso e as moedas nos arcades. Sí. Claro, te ibas con esas 100 pesetas, se tiñas sorte, tiñas que sacar o máximo partido. Ou despois que se tascabas nun xogo tempos pre-internet, se non tiñas unha guía, o sea, tiñas que buscarte ti a solución ou se non aí quedaba, non... Sí. Sí, ou guías propiamente físicas que eu é que Tamén. Creo que non está aquí. Espera, é que eu cheguei a un punto que tamén fixen a miña propia guía. Pois algunha vez volvía e me olvidaba. É que creo que teño por aquí. Se queres contar unha cosa máis. Era o típico de que facendo como mapa ou apuntando sí. Cosas importantes. Bueno. Ou deixando notiñas. Eu dentro das carátulas dos xogos a veces os sabores teño notiñas miñas de cousas. Bueno, é que isto non é familia, pero como son fillo único non tiña tanta cousa para contar. Repito para isto. O xogo era o Panzer Dragoon Saga, que se vos falei de RPGs, que claro, era un RPG que aparte non tiña casi ninguén, porque estos son 12 folios de Word, Word Perfect, porque usaba Word Perfect daquela, era de Corel, non ten nada que ver co Final Fantasy VII. Entón, o que facía tamén, escaneaba imaxes da Hobby Consolas ou non sei de que revista, entón eu metía as imaxes escaneadas, pois díamos escáner na casa. Wow. Logo diredes porque fixo de visual esta persoa. Atendo aí. Camp Caravan e demais, tal. Estaba en castelán porque diglosia e tal. E logo xa por aquí, pois xa ao final, digo, vos vou metendo xa así imaxe completa que se note que son un maquetador profesional. Wow, isto con 12, 13 anos seguramente. Que nivel.
Isto é unha frustración porque, claro, esta última páxina, que é a última mazmorra, está moito mellor que a guía que ven na Superjuegos, porque na Superjuegos, a mitad dese último alxube, din, o resto tens que intentar matalo ti. Non che din como hai que ir cos últimos bosses. No, a guía de Superjuegos é... rematar. O de macateación dixo, mía, non cabe máis, chico. Veña, xa te pañas ti. Entón, iso, pois nada, se quedes a guía do Panzer Dragon Saga non oficial, nada, no Patreon podes pasar por aí. Dios, tardei en sacar isto, que como non dou feito streaming do Panzer Dragon Saga, algún día teño que botar. Nada máis, non sei se vos que alguna cousinha máis que queredes comentar, alguna reflexión final sobre este tema. A túa guía particular puso brocha aí o asunto. Máis ou menos isto como chiste de Futurama levoume, o sea, os xogos son unhas 15 horas, son 15 páxinas, cada páxina levoume unha hora a facelo, pois máis ou menos pensei que me daría para xogar unha hora ou tal. Non é así. Continuo fatal o chiste. Mira, aproveito que está aquí Xerxes, que tamén creo que antes xa lle limos antes. Lembro sufrir co Dragon Quest porque ás veces para activar a seguinte fase tiñas que falar con NPCs aleatorios e cidades aleatorias. Pero básicamente en KSRPG de 90s para atrás era un pouco... Sí. Un pouco así. Mira, por exemplo, co Final Fantasy 2 ou co Dragon Quest e por aquí RNG Hater, pero sí. Moitas grazas polo stream e pola guía, non? A minha guía. Claro, agora pillando un Panzer Dragon Saga que hai intentar emular Saturn, que é complicado, ou intentar comprarlo agora que está baratiño. E demais, non sei canto anda, pero creo que 700 ou así. Bueno, en fin. O do retro é que está a gamer españolada moi a tope co tema de coleccionismo retro, e prefiro afastar de cousiñas desas que enreis os puntos do game e non sei que máis bueno, pobre Ramón, que lle pasou fai dous días, ahora que non se pasou con localización, que non hai que localizar, que hai que traducir. Bueno, isto outro tema. Logo pasan como algúns xogos que teñen puzzles o sea, son puzzles en coreano que ou adaptas ou non hai maneira de sacalo porque a lógica dese minixogo está pensado na lingua, en fin. Outro día. Para máis cousas, @recunchogamer en redes sociais, e tamén xa sabedes que tedes no Patreon onde nos podes apoiar. patreon.com/recunchogamer. Telo tamén na descripción do YouTube e Twitch. E nada, que ti por aquí. Localizar importa moito, se non os fones vai non molarían tanto. Outro debate e logo habrá localizacións mellores e peores, que habrá algunhas que pues igual deturpa máis do que aportan, pero iso tamén non é unha cosa que o localizador experta e di, vou facer isto e xa está. Non, hai xente que ten que darlle para diante a iso e, o sea, non é unha... Bueno, en fin, hai de todo. Isto outro día, xa cando este Ramón, que a ver se temos que chamarlo para o do Yakuza, que escribiu un libro, que, por exemplo, un libro que creo que podes atopar en Alita Comics, que xa sabedes que leva con nos... Estou fiando últimamente, que maravilla. Pues Alita Comics, que xa sabedes que está con Recuncho Gamer na canle, pues, apoiando, patrocinando o noso contido, e que os tedes en Coruña e Santiago en tenda física, ou senón en alitacomics.com, onde tedes máis de 40.000 referencias sobre manga, cómics de superheróis, tamén libros sobre videoxogos, figuras e demais. Así que animamos vos a que vos pasedes por ali. Se pasades por ali e faces visitiña, pois decide que vides de parte de Recuncho, que así tamén quedas moi ben con todo o mundo, todo ben. Polo demais, pois mira, xa que digo de libros, tamén para semana que ven, non sei se será o tema, pero cadra en 23 de abril, que é San Jordi, entón, pois ou falamos de libros ou falamos de flores. Vos veredes, en Flowers xa falamos, así Flowers que xa falamos, sí. Pero iso, por demais, graciñas Lara, Ángela, Adriana, Salgurdiel por pasar outro martes máis por aquí pro Recuncho Gamer Podcast. Gracias. Graciñas a ti. Graciñas. Oxe, Ángela, feliz que casi marchamos ahora. Nada, por resto, moitas gracias tamén por acompañarnos cada semana. Nada, esta semana seguimos ter máis contidos no YouTube de Recuncho Gamer, así que vémonos por ali. Veña, sintonía, se acabou. Que diría... Pues de un don res. Chao, chao. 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 Chao.